a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns, Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais. Concha, que ás veces é así como bastante tremendista, hoxe tráenos a Rosana como exemplo de como se poden facer ben as cousas, non? Sí, vamos a empezar a aplicar aquello de la psicología inversa. A ver. Por ver si eso nos funciona mejor, mostrando que también hay jóvenes que son capaces de hacer las cosas bien y con sentido común. Claro. Entonces, por eso, es que además, ¿sabes qué pasa? Y lo comentábamos antes Rosana y yo en la previa, en el sentido de que se ve mucho más lo malo, entre comillas, que lo bueno. Entonces, también queremos mostrar, o debemos demostrar, esa juventud que estudia, que trabaja, que tiene la cabecita bien amueblada. Y un caso de estos es Rosana Díaz. Que anos tes, Rosana? 24. 24. Sí. E que estudaches? Económicas. Económicas. E agora que eres, o teu soño vai por ser inspectora de Facenda. Sí, exacto. Hai que levarse ben contigo no futuro. Mira unha cousa, ti és filla de migración, Sí. os teus pais estiveron en Suiza, volvedes, tes un irmán, non? Sí, teño un irmán que é 4 anos maior que a min e volveu para lá, para Suiza. El marchou para Suiza Sí, outra vez. Sí. Ti estudas aquí Sí. e con este regreso, bueno, como supónse que un cando marcha para buscar unha mellora, non? Os teus pais montan un negocio e iso, por exemplo, fai que durante toda, ou polo menos os primeiros anos da túa carreira, ti non recibas becas, non? Exacto. Bolsas, que como se di en galego. Sí, debido ao patrimonio que meus pais fundaron estando no estranxeiro, pois a min non me deron ningún tipo de beca nunca. E como tiñas que facer? Bueno, pois, como houve un certo punto que non podía permitirme pagar o alquiler, aquí en Santiago, cando empecéi... Porque ti de onde eres, perdón? Sou de Fisterra. Ti és de Fisterra, Sí. por eso estás facendo tan bonito. Sí. Ti és de Fisterra e tiñas que Exacto. vivir aquí en Compostela. Sí, bueno, empecé a carreira en Coruña, pero cando empezaron as dificultades económicas foi cando me viñen para acabar a carreira aquí en Santiago. Cando vin que non podía pagar, meus pais non podían permitirse pagarme o meu alquiler en Santiago, decidín empezar a traballar canto antes, os fines de semana. Xa viña traballando de atrás, atopei un traballo de camarera. Porque ti traballabas cos teus pais. Sí, meus pais tiñan un pequeno restaurante alá en Fisterra que traballaba moi ben polo verán. O problema viña no inverno. Claro. O inverno é moito máis baixo, e entón aí viñeron os grandes problemas. Claro. Non chegaba para sustentar, ademais miña nai tiña un emprego a maiores que non era o bar, ela levantábase ás 6 da mañán para ir a traballar nunha piscina, limpaba a piscina e despois viñase ao restaurante para facer a comida e a cea e volvía a levantarse ás 6 da mañán. Que pasou? Que a empresa declarouse insolvente, Sí. e entón ademais está en concurso de acreedores, polo tanto nin paro, nin nada. Entón, a partir de aí, vímonos nunha situación económica moi difícil. Empezaste a traballar aquí en Compostela, de camareira? Empecé, sí, en Bertamiráns. Bertamiráns. Sí, no restaurante Tibolino. Sí. No Tibolino, vale. Sí. E entón, pero entón isto, quero dicir, como era o teu día a día? Bueno, Ou traballabas as fins de semana? empecé solo traballando os fins de semana, vernes, sábado e domingo. Eu acababa as clases ás 2 da tarde, comía e ás 10 da noite collía o coche e iba para Bertamiráns a traballar. Os vernes pois, acabábamos ás 12, 1 e despois o sábado volvía outra vez a 1:30 da tarde e así domingo e despois outra vez o lunes a escola. Supoño que isto, no que ten moito que ver, Concha, e isto vai máis Es que estoy admirándola, de verdad. Eu tampouco penso que sexa moi boa admirala, sí que é boa admirala, pero non lle podes meter máis presión, porque ao final non deixa de ser unha rapaza de 24 anos. Non lle podemos meter máis presión. Está facendo as cousas ben, moi ben,
pero equivocarás en algún momento tamén, porque ten 24 anos. Seguro. E non pasa nada. Claro, no, vamos a ver, yo siempre le digo a mis chicos cuando vienen al gabinete que equivocarse es humano y que de los errores lo que tenemos que aprender es la lección de saber salir de ellos y crecer. Crecemos de alguna manera en cuanto a pensamiento, crecemos en cuanto a experiencia, entonces eso es positivo. La admiro por muchas cosas, yo la conozco, evidentemente está en Bertamiráns y siempre me llamó la atención la forma, el desparpajo, y es como aquello que dicen, el que vale, vale para todo. Y en este caso me interesó su historia, precisamente por eso, porque la veía dicharachera, dinámica, muy dispuesta. Y cuando conocí su historia me llamó la atención y me hizo reflexionar conforme a los casos que yo veo todos los días, ¿no? Que la mayoría de ellos de trabajar ni flowers, así tengan 19 o 20 años me dicen que nada. Yo a la mayoría de los que tienen ya a partir de 17 años les digo, este verano tú a trabajar. Antes, en mi época, bueno, en mi época ya sé que me vas a echar la bronca, había la sección femenina. Mi ¿vale? madriña, claro, mi claro, madriña, Concha. Ya sabía yo. Uf. Bien, estaba Cruz Roja, por ejemplo, que íbamos a hacer el voluntariado. Hoy en día los jóvenes, ¿qué hacen? Con esto de que efectivamente hasta que pasan los 16 no pueden trabajar, pero que incluso, ya, bien, por eso traemos este ejemplo, porque hay muchos jóvenes que efectivamente estudian, trabajan, están en Cruz Roja, están en Protección Civil en los ayuntamientos, es decir, ou tamén desenvolven actividades que ao mellor non teñen unha remuneración, pero que teñen unha valía persoal, xente, pois estou pensando que está en grupos de música, xente que está, claro. que ao final ten unha responsabilidade. Claro, y gente que se va incluso de vacaciones, chavales universitarios o gente con formación profesional que se va a hacer campamentos en zonas que igual algunos de nosotros nos planteábamos ir, como el Sáhara o cualquiera... Rosana, decir, que xa que temos aquí, bien, yo lo que a mí me interesa de esta niña... No, escucha, lo que a mí me interesa de esta niña es el mensaje que puede mandar a los padres, en el sentido de que ella con 11 años ya colaboraba con su madre en hacer tareas, que su madre le daba pero eran los dos, a su hermano y a ella. Es decir, no había por un lado la discriminación esta por el hecho de ser mujer, tal, sino que iba su hermano también a ayudar y a colaborar, que se le daba la paga de 12 euros al mes, que ahora nos puede parecer impensable, ¿no? Es decir, así se fragua, así es como se fragua esta juventud. Tamén hai outras cousas, que é o que yo quería preguntar. Supoño que un dos teus puntos fortes é a forza de vontade. Sí, moito. E iso é algo innato. Podes traballalo, pero ao final tamén vai... Sí, é verdad, pero bueno, moito é o que ves na tua casa. É dicir, se ti ves que teus pais se levantan todos os días, son luchadores, van a traballar e intentan meterse metas, pois por conseguir unha casa. Hoxe empezo, fago a casa porque me fai falta unha habitación, pero non unha habitación con unha cama, non, unha habitación completa, a miña habitación, a que eu soñei, a que... Eso inculcache moito, é dicir, sempre meténdote metas. Eu, cando acabei o bachiller, non tiña moi claro o que quería facer. Entonces, decidín facer económicas, porque non podían entrar en medicina. Entonces, miña nai díxome, fai o que realmente che gusta. Entonces, fixen económicas. Pero, cando fixen económicas, non estaba pensando... Estaba pensando en facer inspectora de Hacienda, pero tampouco tiña claro. É dicir, tens que acabar o bachiller, tens que meterte e acabar a carreira e a partir de aí... O sea, ti, polo que eu entendo, es de metas curtas... Bueno, que curta, tampouco che digo que acabar unha carreira sexa curto. Non é. Pero, eso, ter un plan, rematalo ben... Rematalo e seguir con outro, exacto. E pregúntoche, non ten nada que ver, e igual vas a matar polo que che vou preguntar, ao final isto necesita un pouco de mente fría, non? Sí. Eres así de fría para todo? Sí. Exacto. Para as parellas tamén? Un pouco, sí. Sí, isto é bo, non? Sí. Ou é malo, non sei. Bueno, ten as súas cousas. Miña nai sempre me dixo que era un pouco fría, non? En relación da casa, pero cando ves que tes problemas realmente gordos, por exemplo, o económico, o neunos moito, os problemas económicos ou neunos moito. Fíjate que normalmente é al revés, que se para. Sí, pero miña nai sempre me inculcou eso. Por exemplo, eu sempre poño o mesmo exemplo. Miña nai ensiñoume a sumar e a restar
cando estábamos estudiando con cifras, collendo todas as facturas da casa e restando o que ela ganaba, non? Entonces dicías ti, como eres capaz de administrarte? Entonces, O sea, o que tamén vexo é que na vosa familia sodes moi realistas. é que a non? transparencia fai falta. todos, claro, Nunha non- familia non- é moi importante a É transparencia. que isto a veces Po malo e po bo. Isto fase cos nenos ás veces que como que se lle oculta a verdade, Ocultan, non? no, E no. Totalmente. Hai que Claro. ter conversacións con eles, obviamente non conversacións descabelladas, pero sí conversacións. Eu acórdome que os desayunos, por exemplo, o domingo, que é algo que agora traballando en hostelería boto moitísimo de menos, os desayunos o domingo eran fundamentales. porque desayunabades os 4 xuntos. Claro, no, meu pai houbo unha época que seguía en Suiza, Que seguía en Suiza. para poder, sí. Claro. Entonces despois meu pai non, pero miña nai sempre nos inculcou en que os domingos había que falar das cousas necesarias, das cousas do día a día, do que estaba realmente pasando. E, por exemplo, chama moita atención que nós cando íbamos cenar fora, que non é o que pasa agora, e sobre todo eu sendo camarera, vexo moitísimo, que miña nai dicía, hoxe unha Coca-Cola é xa, sabes, ou un refresco e vale. Sin embargo, había outras semanas que dicía, podes pedir 2, pero non vos pasedes, sabes? Depende como fora a economía. Exacto, sempre, e iso son cousas que eu agora que vexo que non. Se o neno chora porque quere outro refresco, hai que darlo. É unha pregunta, falabades, cando saíades a cear, por exemplo, Sí, porque sí. xa que me dis que eras tantos de sentarvos a almorzar os Sí, domingos, era si vos saíades fundamental. a cear fora tamén, aínda que solamente houbera unha Coca-Cola, non, por cabeza, Sí. Pero falabades mentre Sí, estabas. e máis disfrutábamos, porque como tampouco era algo moi común, nin era algo moi habitual, pois disfrutábamos do que realmente estábamos facendo. Agora é moi habitual salir un domingo a cear, ou un sábado, ou traer pizzas pa casa vendo unha peli. Sin embargo, nós non nos inculcaron eso. O noso era, pois eso, unha vez esporádico, sí. O sea, ti és moi consciente sempre do que custan as cousas. Exacto, sí, sí. E máis, ver o orgullo de teus pais nos ollos é moi importante. Eu, por exemplo, cando chegaba as notas, meu pai iba cantando as notas desde que collía da profesora hasta fora, sabes? Mira, miña filla! Entonces, eso, ver o orgullo de teus pais realmente, a pesar de que son unha persona fría, realmente... É moi curioso que me digas fría con ese sorriso, é moi curioso, supoño Sí. que eres, non sei se é que frío... Non expresiva, o sea, eu non expreso moitos meus sentimentos. Si estou mal ou non vou correndo, senón que intento resolvelo eu e despois xa, cando teño medio resuelto, xa aí empezo a falar. Claro, non é unha persoa moi... que é importante. Eu, ao largo da miña vida, descubrín que un quérote, a túa nai, a teu pai, é moi importante. Pero eso mellor con 16, 17 anos non o sabes ou non o ves. Oye, Rosana, houve un momento tamén, que isto tamén me parece moi importante, que tomaches un tempo de descanso, non? Ainda que seguías traballando. Sí, Ahora mismo estás sí, niso. ahora mesmo estou traballando para poder pagar logo a academia para facer inspectora de facenda. claro. Claro, porque eso é algo moi custoso e a pesar de que agora a situación de meus pais está moito mellor, para min é impensable volver a pedirlle cartos para un alquiler, para un... O sea, ti a día de hoxe és absolutamente independiente. Sí, sí. Bueno, quen me administra os cartos sigue sendo miña nai, que En serio? conste, sí. Porque, bueno, collemos o hábito, eu sempre digo que non hai mellor banco, a pesar de que poño en contra miña, porque pero sempre digo que non hai mellor banco que miña nai. Así que, se queredes, podedes comprobalo. Sí. Ella está viviendo en un piso de alquiler donde paga su luz, agua, gas, etcétera, etcétera, y donde se mantiene. Quiero decir, Sí, Exacto, entendímolo. pero para min é impensable agora cobrar, non? E non dicille a miña nai, pois toma, isto quero que o gardes, porque Mira, necesites... xa para acabar, que vamos, xa nos pasamos de tempo, seguiría falando contigo, seguiría falando... tenemos que traerla más veces. Tes presa? Sí, entra unha Non media. digo agora, non digo no. agora, digo, na vida, tes presa? Pois a verdade é que algunhas veces sí que me frustra ter 24 anos e non haber conseguido... A ver, claro, eu teño un coche, meu... É que eu non te vexo, eu vexote como que vas
Claro, metas sí. o teu ritmo, Sí, que non é un mal ritmo, exacto, no. Eu, por exemplo, agora teño un coche, pero meu pai con 22 anos, salindo estranxeiro e traballando, tiña unha casa donde vivir, un tellado, sabes? Entonces, eso sí que algunhas veces me pon presión, sabes? Decir, joe, eu ainda non cheguei a eso, pero bueno, miña meta aos 30 anos é ter unha casa, así que... Esa é a primeira meta. Esa é a primeira meta, entonces... La primera es sacar las oposiciones de inspectora. Sí, O claro. sea, non queres nin casarte nin ter fillos, No, queres no, ter unha casa. no, xa non é ter unha casa, pero sí ter un tellado onde vivir. É dicir, eu agora calculo, non, con 25 anos poñereime a facer inspectora de Hacienda. Que me vaya todo moi ben, con 27 anos tendrei a inspectora de Hacienda. Temos que deixar. Vai. Vai ir moi ben, vai Moitas ir gracias. moi ben. E gustame a autenticidade. Gracias. Rosana Concha, moitas grazas. Gracias.